Non me chames Ernie. Ernest, se queres. Pero mellor aínda, señor Groves. Non me gustaría que os empregados saiban como me chamo. Ben, sorprendínme moito cando me chamaches. Debe facer uns 30 anos ou máis. Sí, claro. Ben, seguro que se lembraría. Oh, sí, lembro. Oh, meu Deus. Vaya noite. Non me lembro de nada. Lembro que todos voltamos a casa de Rosie e Doris e eu tomamos un té e un figo tamén. George e Rosie foron... Non vin nada de natureza e moral. Sabes, Doris non aprobaba esa clase de cousas. E, de feito, agora tampouco. E unha cousa máis. Cando saíamos, lembro que soaban as campás da igrexa. Nego rotunda e enfaticamente. Non o podes probar, e aunque o fixese, non quería que... Sí, pero marchara. Xa sabes como é, moi xirimiqueira. E con cara de vinagre. Eu casaría con ela, George. Pero cando eu o souben, Doris estaba no mesmo estado. Asusteime. A xunta directiva, George, non aproban a fornicación nas sucursais.